O PSDG manterá nas próximas eleccións a candidatura que presentou nos anteriores comicios. Dende a formación resaltan a importancia para os salnés de que a súa candidatura conte con veciños da contorna. A lista do Senado en Pontevedra estará encabezada por Modesto Pose e no Congreso Jorge María partirá como número 4, situación que aseguran non se dan outros partidos. Y la candidatura que tenemos hoy aquí con nosotros es la candidatura de las ciudades, es la candidatura de los pueblos, es la candidatura de las mujeres y de los hombres de la provincia de Pontevedra. A todos ellos, la gente en la calle los identifica, los conoce y los reconoce, por su gran profesión, por su gran trabajo durante todos estos años. A candidatura do PSDG en Pontevedra volverá a estar liderada por Olga Alonso. A socialista destacou que o seu partido é o que mira por todos os cidadáns sen esquecer a ninguén. O mellor proxecto é que se revalida nas cidades, aquí co alcalde, loitando pola xente, polos cidadáns. Ese proxecto é o que queremos trasladar a España. Entonces, pensando nos cidadáns, sin esquecerse de ninguén, porque temos que sair todos xuntos e crear un país todos xuntos sin esquecerse de ninguén. O candidato ao Senado, Modesto Pose, resaltou que o PSDG é o único partido capaz de facer medidas progresistas. Pedimos un voto de toda aquela xente sensata que quere que o país avance, que quere que haxa goberno, que haxa un goberno estable, porque cos problemas que hai no país necesitamos un goberno firme democráticamente, con firmeza democrática, pero tamén sin afán de revanchismo, sin afán de complicar as situacións. Pola súa parte, o alcalde de Vilagarcía quixo destacar a importancia para os vilagarciáns de confiar no PSDG. Pouco podemos confiar na Xunta de Galicia. Cada vez que intentamos quedar cun conselleiro, cada vez que intentamos chamar a unha porta de Santiago, pois as portas o que as atopamos son pechadas. Por eso estamos obligados a mirar a outros lados, a mirar a Madrid, tratando de buscar inversións, tratando de desbloquear asuntos que son moi importantes para Vilagarcía. Nas anteriores eleccións, o PSDG foi o partido máis votado en Pontevedra, obtendo 3 escanos. O próximo 10 de novembro, a veciñanza volverá a decidir cal é o partido no que máis confían.